Estamos aquí na Praza de Abastos e estamos moi satisfeitos de comprobar que se hai vontade política se poden atopar solucións. Se se toca a rúa e as decisións políticas non se toman dentro dos despachos, é posible atopar este recuncho, agora sí, con todas as praceiras que hai unhas semanas foran expulsadas da praza. Compostela Aberta, como sabedes, levou unha proposición ao pleno na que exixíamos a non expulsión das praceiras, que son un símbolo, que forman parte da identidade desta cidade e desta praza. Hoxe pudemos falar con todas, están contentas porque o único que había que facer era mover unhas pedras e poder ubicalas a todas aquí. Era tan difícil, había tantas complicacións e tantos requerimentos pola COVID, eu creo que non. O que faltaba era a vontade política para buscar solucións a unha cuestión tan importante e necesaria. Que necesidade había que che chamen ás 12 da mañán e que che dixan mañá non podes vir. Por favor, as cousas pañadas. Non era nada difícil, era genial. E era unha cousa de Esta é Marta, que falou no pleno. Hola, chicas, que tal? Estás contentas? Moi contentas. Hasta beso máis rida. E dalle, a ver, que non era tan difícil. E dime conta que o alcalde non estaba enterado de nada do que pasaba aquí. Todos tamén pensábamos, cando esta comunicación se lle fai a xerencia da plaza, que a plaza faría algún tipo de proposta ou de reordenación ou do que fora. Pero non fixo nada deso. A obrigación do Concello é a supervisión e a tutela do contrato, pero non a xestión da Praza Bastos. Hai que tocar rúa, hai que estar coa xente, hai que estar coas mulleres que se levantan ás 4 da mañán e traen os seus produtos para vender aquí, para sentirnos todos e todas orgullosos de seguir tendo as praceiras na Praza de Abastos de Santiago.